Padrón, sí, Padrón en Silleda, veo ata aquí. Estamos coa concelleira de Turismo, entre outras áreas, Chus, moi boas, Chus. Boas. Boas de novo. Onte falaba nos nosos estudios aquí na Semana Verde de Silleda e hoxe quixemos visitar a ver como se mostra a cidadanía, 100 e pico mil visitantes que acudiron a esta feira ao longo do ano pasado. Que estades mostrando? Contanos, Chus. Bueno, pois mostramos en principio os 4 eixes do turismo en Padrón, que como podedes ver, o padrón gastronómico, padrón literario, padrón natural e padrón xacobeo, que son as 4 bases sobre que xira a atracción turística do noso pobo de Padrón. Gastronomía, literatura, algo de xente renombable dentro do mundo da cultura, eses paraísos que hai para perderse, depois o xacobeo, que sí. paso ineludible. Ineludible, agora mesmo o mes de maio foi plena ocupación en Padrón. Sí, os peregrinos están a tope, a verdade, están pasando, pero unha cantidade nunca vista, creo eu. Este verán, a verdade que se presenta bastante interesante no tema do Camiño de Santiago. 5, 6 e 7 de xullo tamén o están aquí dando a coñecer este emblema xa característico da Idade Media e cunha programación que, bueno, variadísima. Pois sí, na programación da Feira Medieval vamos a ter tanto actividades para nenos, incluído este ano van a haber unhas atraccións, digamos, medievais, bueno, medievais non, pero de madeira, actuacións musicais polas rúas, malabaristas, vai haber algunha sorpresa que non está no programa tamén, digamos, unha sorpresa audiovisual, digamos, vale. Que o das luces gustanos moito en Padrón, sí, xa sabedes, non? Vale, pues nada, estaremos pendentes desas novidades. Sí, entonces temos aí estes 3 días de Feira Medieval, o primeiro fin de semana de xullo. Vale, pero xullo non remata aí, xullo vai ser potente en Padrón. Xullo vai ser moi potente porque nos espera logo Santiaguiño do Monte. Como sabedes, coincide cas datas do Apóstolo, pero bueno, vai a ser do 18 ao 27 de xullo. Vale. Actividades tamén para pequenos e para grandes, con actuacións musicais potentes, que con a típica romería do Santiaguiño, que con sardiñada gratuita, sardiñada, con cachelos, bolos preñados, bueno, pasado houve un detalle tamén para todos os asistentes, actuacións, gaiteiros, bueno, o que ven sendo de sempre, pero mellorado. Algo me dixeron que actuacións potentes. Actuacións potentes, sobre todo o primeiro fin de semana anterior. Aí o deixamos. Sí. Vamos a circular por aquí, por este stand, porque imos ata outra zona dala, concelleira, porque temos algo que forma parte tamén da idiosincrasia do propio concello. Non só os pementos, senón outra serie de produtos enormes. Que temos por aquí? Sí, pois mira, xa podes ver o vermú Petroni con varias variedades por exemplo a xinebra, sí. Como che comentara onte, que tamén levan pemento. Interesante, con que forza entrou Petroni, con que rico está, por certo. Está moi presente en todos os lados. A verdade que sí. O viño do Pazo da Retén, con denominación de orixe protexida. E logo, o que é tamén todos os produtos relacionados co pemento. O pemento, claro. En sí, que é a estrela, non? A estrella, coñecida en todo o mundo, o pemento de Herbón. Mermeladas, escamas, pimentón, incluso queixo. Bueno, xa ves, os dociños de Padrón, que son os caramelos moi interesantes que temos aí. Podedes probar despois, non se queredes. Vale. E depois? Licor do grilo, co galletas, que é un obradoiro artesanal que temos tamén en Padrón. Fan galletas sin gluten, todo con produtos de primeira calidade. Que interesante, Está aí a mostra aquí a modo vitrina para que algún recoñeza esta identidade, o mundo do pemento e, por suposto, unha serie de bebidas con moitísima fama. Estes son os doces. Estes son os doces. Son caramelos, vale. Sí. Atréveste a probar un? Sí, que estou lendo aquí que pon uns pican e outros non. Pois mira, levo unha mañá de picante, claro, isto é azar puro e duro, como... Sí, vale. O que che toque. Moi ben. Pois nada, con isto despedimos esta conexión. Pasen por aquí a todo domingo,
Sí. Pola Semana Verde de Silleda, porque vai haber pois moita interacción, estará presente non só os técnicos do propio Concello para calquera dúbida e despois para descubrir padrón dentro desta feira a máis importante do noroeste peninsular. Quedan todos convidados, non? Todos e todas convidadas a pasar por Padrón. Pois graciñas, concelleira, Moitas gracias. a ver se pica ou non pica. De momento penso que non.